Boas, hoxe imos falar do 11º tema de literatura galega que entra na Sabau, é dicir, do antepenúltimo. Este correspóndese coa narrativa galega dende finais do século XX ata inicios do XXI, é dicir, prácticamente coa narrativa galega da actualidade. Para comezarmos este tema debemos incluir unha pequena contextualización que se corresponde coa xa feita no vídeo anterior, no de poesía galega de finais do século XX e comezos do XXI. Pero aquí debemos puntualizar que a narrativa galega dende finais dos anos 70 foi unha narrativa moi herdeira da nova narrativa galega que xa estudamos. E por que dicimos que foi moi herdeira desta corrente da nova narrativa galega? Pois por dous factores principalmente, que comezaron a abandonar progresivamente a temática social máis comprometida, e por outra banda que deixaron de mirar exclusivamente a cultura popular dos povos, das aldeas, para fixarse en ámbitos máis urbanos, máis novos. Neste tema tamén imos facer unha distinción entre narrativa dos anos 80, narrativa dos anos 90 e do novo milenio. Como corría no tema da poesía, volvemos a ter un montón de autores e tamén aquí sobre todo de obras. Eu o que vou facer vai ser que vou citar exemplos a medida que vai explicando cousas de obras que se corresponden con esas cousas, pero como sempre non fai falta que citedes as mesmas obras que a min, nin sequera que citedes tantas obras como a min, porque eu vou citar bastantes. Non me cansarei de repetir que nestes temas o máis importante é ter claro o contexto e as características xerais. Os exemplos xa son un engadido que porén non debería faltar. Quero dicir, non podedes facer o tema sen citar absolutamente ninguna autora ou ningún autor. Así que imos comezar coa narrativa dos anos 80. Nos anos 80 deuse a consagración da narrativa galega, e a narrativa galega consagrouse a través de varios factores, como pode ser a ampliación temática e de modelos narrativos. Ademais, nestes anos comeza a prestarse unha especial atención cara ao público xuvenil, creándose incluso dentro das editoriais coleccións específicas con títulos que ían dirixidos a este público. Tamén se produce unha importante renovación da linguaxe, pero o dato que non debemos esquecer e que quizáis sexa o máis importante dentro deste tema é que as novelas comezan a facerse dun xeito que resulte máis atractivo ao lector. Por iso moitas veces se fala de novela de quiosco dun xeito algo despectivo. Moitas novelas fanse dun xeito máis comercial, buscando atraer público. E así consolídase a chamada novela de xénero, e desenvolven por unha banda xéneros novidosos e por outra xéneros xa existentes. E aquí é onde podemos comezar a citar autores e obras, entón eu vou citar un autor ou autora dentro de cada xénero cunha obra representativa. Dentro dos xéneros novidosos temos, por exemplo, o xénero policial, con Crime en Compostela, de Carlos Reigosa. Dentro do xénero erótico temos Anel de Mel, de Xulio Valcárcel. Dentro do de ciencia ficción destacan autores como Agustín Fernández Paz ou Suso de Toro. Aparece por primeira vez un western galego, que é A morte de Frank González, de Xosé Fernández Ferreiro. Como dixemos antes, tamén aquí se desenvolven xéneros xa existentes, como pode ser a novela memorial, na que se inclúe a novela histórica dende distintos puntos de vista. Quero dicir, dentro da novela memorial temos como dúas correntes. Por unha banda, a novela realista, aquela que trataba directamente da guerra civil, como Os mortos daquel verán, de Carlos Casares, e por outra banda a novela épica ou alegórica, que falaba ou ben da historia artúrica, da materia de Bretaña que xa fora tratada por Cunqueiro, como é o caso de Amor de Artur, de Méndez Ferrín, ou tamén podía falar da Idade Media, da emigración. Ben, dentro destes xéneros xa existentes tamén destacou a novela cun toque máis xornalístico, é dicir, novelas en forma de crónica ou reportaxe, como é o caso de Ruído, de Miguel Anxo Murado. Ben, pois pasamos os anos 90 e aquí debemos destacar un importante crecemento da narrativa no noso idioma. E así xa remata de consolidarse a chamada narrativa de xénero que acabamos de tratar. Dentro destes xéneros destaca principalmente o xénero negro, pero as autoras e autores non simplemente se limitaban a facer novelas, senón que tamén empregaban a narrativa curta, sobre todo para introducir experimentalismo. Tamén aquí observamos unha continuación da apertura temática, porque inclúen temas como o existencialismo, a civilización urbana, e gañan relevancia os espazos marxinais. As narrativas cada vez son máis renovadoras, con características como a desaparición do narrador omnisciente ou a desintegración da estrutura, o que require dun lector moito máis activo ou experimentado. Así mesmo, os personaxes cada vez fanse máis complexos e, sobre todo, é importante destacarmos o aumento do protagonismo feminino. Cada vez hai máis personaxes mulleres protagonizando novelas. Dentro da linguaxe das narrativas destes anos distinguimos dúas tendencias. Por unha banda, a tendencia dunha linguaxe moi literaria, moi correcta, que está representada sobre todo por Manuel Rivas. E por outra banda aparece tamén unha linguaxe máis antiliteraria, todo o contrario da anterior, que moitas veces é definida como unha linguaxe máis urbana, suburbial, e foi representada sobre todo por Suso de Toro. Dentro da narrativa destes anos compre que non nos esquezamos da aparición dun xénero moi irrelevante, que foi a narrativa bravú. Esta apareceu asociada a un xénero musical, o rock bravú, que caracterizábase por unha reivindicación da aldea galega, describindo os seus dramas tanto do campo como do mar. Tiña unha
apariencia moi antiliteraria, incorporando por primeira vez a nosa literatura aspectos como a geada ou o seseo. Deste xeito semellaba que era o propio pobo galego o que, mediante os libros, contaba as súas historias aos lectores. Dentro desta narrativa bravú eu sempre destaco o libro Fumareu de Xorxo Souto. Ben, pois dito todo isto, xa pasaríamos á narrativa de inicios do novo século, ou do novo milenio, como queirades chamala. Nesta época, a narrativa galega rematou de acadar unha certa normalidade. Xa case podemos decir que no noso sistema literario se tratan os mesmos temas e coas mesmas técnicas que no resto de sistemas literarios de outras linguaxes. Ademais, esta narrativa estivo caracterizada por seguir camiños xa seguidos nos anos 80 e nos anos 90, pero cunha intensa actividade na rede. Incrementouse a cantidade de publicación, sobre todo de novela longa, con obras como Os libros arden mal, de Manuel Rivas, e unha gran especialización do xénero negro en novelas detectivescas, como é o caso dos Ollos de Auga, de Domingo Villar. Ademais, dentro dos subxéneros destaca o de diario, novelas contadas como diarios, como é o caso da Melodía de días usados, de Anxos Sumai. Tamén debemos comentar un feito moi importante que incrementou considerablemente o número de narradoras, como é o caso de Anxos Sumai, da que acabamos de falar, e dentro da narrativa breve obsérvase unha grande influencia da rede. Por último, algo que afectou tamén bastante a nosa narrativa foi que houve un crecente interese pola traducción de libros de outros idiomas e aumentaron as edicións digitais. Ben, ata aquí chegaría o noso tema se falamos simplemente da narrativa de ficción, pero que non debemos esquecer que na narrativa galega e sobre todo desta época houve unha grande importancia da narrativa de non ficción, é dicir, do ensaio, e que a partir de 1950 o núcleo fundador da Editorial Galaxia dedicouse fundamentalmente o ensaio, con personaxes tan importantes como Ricardo Carballo Calero, que se lle dedicaron as letras galegas este ano, que escribiu estudos filolóxicos, lingüísticos, literarios, como poden ser a gramática elemental del gallego común ou a historia da literatura galega contemporánea. Nos anos 80 houve unha grande vitalidade deste xénero, sobre todo por dous factores como foron a galeguización de moitos ámbitos universitarios, onde se producía moito ensayo, e a aparición de revistas de pensamento, como pode ser a Festa da Palabra Silenciada, unha revista de estudos feministas da que xa falamos no tema de poesía. Dentro do ensaio desta época podemos distinguir varios subxéneros que destacan e algunha personalidade, como poden ser dentro de Economía e Política Xosé Manuel Beiras, dentro da Sociolingüística Xesús Alonso Montero ou dentro do feminismo María Xosé Queizán. Ben, pois ata aquí chegaría o noso tema. Xa só nos queda un vídeo para rematar todo o temario de literatura galega que entra na Sabau, e xa para rematar eu que vos diría que é máis importante, co que debedes quedarvos este tema, é coa novela de xénero dos anos 80, con algún exemplo de algún xénero e algún autor e algunha obra, e tamén nos anos 80 como se presta unha especial atención cara ao público xuvenil. Nos anos 90 creo que o máis importante é a renovación que se levou a cabo, recordemos, desaparición do narrador omnisciente, desintegración da estrutura, e por outra banda a aparición da narrativa bravú, e nos inicios do novo século eu destacaría sempre a normalidade que acadamos na narrativa en galego e a importancia da rede. Por último, non podemos esquecernos de citar o ensayo, sobre todo coa figura de Ricardo Carballo Calero e polo menos unha máis dos anos 80 en diante. Así que, como xa dixen antes, ata aquí chegaría o vídeo de hoxe. Agardo que vos estean a servir de axuda e moitas grazas por todo o apoio. Lembrade que se tedes calquera dúbida podedes me deixar aquí nos comentarios, e se vos gustou podedes darlle a gústame, compartilo, suscribirvos, o que queirades. Moitas grazas e un saúdo.